Bienvenidos a esta presentación do cuarto carolé de Ourense, que unha vez máis organizamos man a man entre a Asociación de Concesionarios Oficiales de Automóviles, Acanto, e Expo Ourense. Sumamos así unha cita máis nesta cooperación entre as dúas entidades que leva varios anos dando moi bons resultados e que agardamos continue sendo así. Esta fin de semana, entre o 6 e o 8 de maio, celebraremos a cuarta edición que representa a un sector, o da automoción, cun forte peso na nosa provincia, tanto a nivel industrial, de comercialización e tamén de paixón por automobilismo, como demostramos cada ano son ensanos con eventos como o Rally de Ourense ou como a restauración al Pinche, presentado hai uns días e que tanta expectación causou entre